As persoas con TEA cústalles entender que os demais teñen pensamentos, sentimentos, creencias, intencións e desexos. Os nenos de desenvolvemento típico, dende a idade de 4 ou 5 anos, empezan a ser capaces de comprender que os demais pensan e senten de maneira diferente a eles mesmos. Esta habilidade aparece de xeito innato e se instaura en torno a esa idade. Os nenos con TEA non desenvolven do mesmo xeito esta capacidade acerca de pensar nos seus pensamentos e nos dos demais, e en numerosas ocasións precisase de facer un traballo explícito para desenvolvelo. Antes dos 4 anos podemos atopar algúns indicadores tempranos desta alteración. No final do primeiro ano, os bebés comezan a participar no que denominamos atención compartida, de tal xeito que o neno sinala o obxecto co fin de compartir o seu interés con outra persoa. Este feito tan cotiá para os bebés permítelles practicar constantemente a comunicación, e a falta desta habilidade fai que moitos nenos con TEA non poidan facer este entrenamento que é tan útil para a comunicación e a relación social, polo que vamos a ter que levar a cabo programas nos que se traballa a atención compartida desde idades moi tempranas, non? De aí a importancia de un diagnóstico precoz. No segundo ano de vida aparece outro indicador significativo moi crítico nos nenos que siguen un desenvolvemento típico, non? E é a aparición da capacidade de simular, a capacidade de fantasear e de xogo simulado. Os nenos con TEA xogan e usan os xoguetes, pero cústalles darlle un uso diferente ao que en realidade teñen. En relación coa teoría da mente, Baron Cohen, en 1985, realizou un experimento para verificar esta hipótese moi coñecido, que se chama a tarefa de Sally e Ann. Sally e Ann son dúas nenas que xogan xuntas, Sally ten unha canica e mete a canica nunha cesta e sae da habitación. Mentras Sally está fora, Ann cambia de lugar a canica e a mete nunha caixa. Cando Sally volve e quere recuperar a canica, lóxicamente mira na cesta. Se representásemos esta escena con nenos de desenvolvemento típico de 5 anos, comprenderían que Sally busque na cesta, aínda que eles saiban que a canica xa non está ali. Baron Cohen atopou que o 80% dos nenos con TEA responderon incorrectamente, e polo contrario, o 86% de nenos con síndrome de Down sí que contestaron correctamente. Estos datos poderían nos dar unha idea da dificultade tan asociada ao autismo que presentan en relación coa teoría da mente. Que provoca ter teoría da mente? Pois unha dificultade enorme para todo o aprendizaxe transmitido de xeito social, xa que dende o nacemento adquirimos aprendizaxes a través da relación social e da imitación. Os nenos pequenos levan a cabo un entrenamento social increíble que lle vai a mostrar como comportarse e como relacionarse. Os nenos con TEA carecen en grande medida desta posibilidade a non ser que se faga un traballo explícito. A dificultade en teoría da mente provoca tamén vivir nun estado de alerta constante, porque as condutas dos demais nos resultan impredecibles e incomprensibles. Isto vai a provocar que partan cunha ansiedade de base moi superior a dos nenos sen TEA. E os datos mostran que un 70% das persoas con TEA padecen ansiedade e depresión en algún momento da súa vida. Moitas veces necesitan tomar medicación para axudarlle coa ansiedade. Por último, a dificultade en teoría da mente provoca unha dificultade así mesmo moi grande na comunicación, porque esta, ao fin e ao cabo, é un intercambio de ideas que nos fan poñernos na piel do outro constantemente. En ocasións, as persoas con TEA poden parecernos egoístas, pero o certo é que non foron quen de comprender que o outro o está a pasar mal. Tendo en conta estas dificultades que acabamos de ver, nós, como mestres, debemos levar a cabo certas consideracións importantes. A primeira de todas é avaliar as capacidades preverbales comunicativas e sociais. Non debemos nunca dar nada por feito, hai que comprobalo. Para avaliar podemos utilizar diferentes mecanismos. Un moi importante e moi utilizado é a observación en distintos contextos, en distintas actividades, con distintas persoas, porque sabemos que funcionan diferente en un lugar e en outro, cunha persoa e con outra. E tamén utilizando escalas comerciais que nos poidan revelar o perfil comunicativo dese alumno para poder partir de aí os nosos obxectivos de comunicación. Nos nosos programas debemos incluir tamén obxectivos para o ensino de habilidades de referencia conxunta, como pode ser o uso da mirada, sinalar,
chamar para pedir axuda. Outra consideración importante é que debemos axudarlle ao neno a darlle sentido á conduta social dos demais, non? Son literais, non comprenden a mentira nin o engano, non? Por eso debemos ser capaces de traducirlle o mundo e facelo comprensible. Debemos tamén ensinarlle a expresión de emocións, non? Xa que poden presentar dificultades para comprendelas. Non só ensinarlles as emocións que representan os demais, senón tamén as emocións que están sentindo, non? As emocións de si mesmos, enseñarlle a interpretarlas e a poñerlle un nombre moitas veces a esas sensacións que senten e non saben de que se trata. E por último, debemos ensinarlles a atribuir e a compartir estados mentais. Estos nenos non comprenden as regras non escritas, non? E en ocasións poden ferir a sensibilidade de outros compañeiros. Podemos axudarlle utilizando guións sociais que descompoñan as situacións e axudarlle a comprendelas.